Son as 4 da tarde, 42 minutos, temos aquí con nos xa a Nusca Chousa. Que tal, Nusca? Como estás? Moi boas tardes. Moi boa tarde. Cando chega por aquí Nusca, isto é unha delicia, isto é unha felicidade. Vemos como van medrando esas plantiñas, esas ervas, que tamén terá que ver a primavera, sí, pero tamén os cuidados que nos proporcionamos. Sí, claro, porque ademais eu sempre digo que non... Para min hai dúas estacións, primaveroño e inverno. Agora empezamos o primaveroño, porque está moi igualado o tempo. Entón, agora xa nos permite ter como máis cousas na horta, non? Temos por aí unha manchea de curiosidades, de preguntas dos ointes. Sí, que imos darlle correndo. Pois vamos lle dar salida, porque seguro que a xente está esperando a ver se me toca a min ou a miña. Comezamos, pois? Sí, veña. Por aquí dignos, quería preguntar sobre o lixiviado de miñoca. Como o podemos utilizar e cada canto tempo? Todo vai depender de como estea feito a súa vermicomposteira. Quero pensar que está nunhas condicións óptimas, geniales. Entón o lixiviado non tería problema en usalo como rejadío, pois unha vez á semana. En calquera planta, o sea, cada semana poderlle botar. Sempre rebaixado, porque como non sabemos as condicións nas que está, o mellor pois é un poquinho moi fuerte, ou está a chuvia e drena demasiado e ten máis té de humus que lixiviado en sí, non? Entón, pois, por norma general, rebaixado un 30 ou un 50% unha vez á semana. Por aquí, dignos, fálanos dende o Monte do Galiñeiro, Monse Otero, que nos di: coas ramas rizadas, que xa teñen cinza, pero podo previr o Espera un momento, espera, que me comín aquí unha palabra. Comeste un cacho de... Comín. Ten fame ya, ten fame, casi merendar. Xusto, vienes por aquí. Allos coas ramas rizadas, xa teñen cinza. Vale. Pero podo previr o mal con algún outro remedio? E a pregunta que che fixen o domingo, sabedeos que domingo, claro, porque estou mellor fai tempo, foi a seguinte: botei céspede na composteira e está a xerminar. Iso é bo ou malo? E a última, xa son tres preguntas. A viruta de madeira pódese usar de acolchado en toda a horta? Vale, vou empezar polo último porque é a que máis me acorde. Despois, se iso, pois repites má chuleta. A viruta sempre se pode botar de acolchado na horta ou como materia seca, como materia de carbono na composteira para facer a capa ca outra materia verde, para que non chega a facer demasiada pudrición, quero dicir, con unha temperatura moi alta, iso. Sempre e cando a viruta teña unha procedencia axeitada. Non valen virutas por exemplo, de madeira tratada para facer muebles, porque esa madeira ten tratamento químico para que non colla pulla, para que non lle entre o piollo, para que non se descompoña, ten tratamento antihumedad, ten barnices. Entón, todo eso na horta non nos fai falta para nada. E, ademais, non deberíamos de botalo. Pero, se a madeira é o sea, se a viruta é de madeira cortada do monte, por suposto que sí, avante con ela, tanto como de acolchado, como na composteira. Ou incluso tamén algo na vermicomposteira, se notamos que ten un exceso de humedad. Porque a vermicomposteira ten que estar húmeda, porque as bichocas é o que necesitan, pero un exceso de humedad non son acuáticas, o sea, nadar non van a nadar. Entón, un pouquiño de viruta vai a axudar a compensar o exceso de humedad tamén. O sea, que é moi servicial na nosa horta. E a segunda pregunta era: botei céspede na composteira e está a xerminar. Sin problema. O sea, sin problema ningún, porque aínda que xermine, o que está facendo é, pois, aproveitando que non ten nada encima, está germinando, pero non ten problema, porque estou segura de que mañá ou pasado mañán vai a botar outra cousa encima, non vai a ir a máis, quero dicir. E unha vez que quede como máis por debaixo das capas que lle siga botando, o calor da descomposición xa vai a facer que ese césped que estaba germinando que non vai a ninguna parte e que morra. Entón, sin problema. E a primeira que nos decía que tiña allos coas ramas rizadas, que se lle botara cinza, pero para saber se podía previr o mal con algún outro remedio. Pode ser unha viriosis, o sea, un virus do allo, que é moi característico, que se lle rixan as follas. O que pasa é que sin ver tampouco non podo dicir que sexa eso concretamente. Tamén pode ser un exceso de humedad, porque un exceso de humedad nos allos, que tamén é moi característico, por poñelos a ras de chan en vez de facelos un pouquiño elevados, porque iso só hai que facer cando os plantamos, hai nos que poñer como nun tallo un pouquiño máis elevado.
que non bancales, non teñen por que ser bancales feitos de obra, simplemente o terreno máis elevado para que drene. Porque un exceso de humedad no tallo dos allos vai a facer que as raíces non proliferen ben ou que incluso pudran, e unha pudrición das raíces ou escasez vai a facer que se risen tamén as follas dos allos. Si é por humedad, ten que drenar o sitio de alguna maneira, facerlle como un rego todo alrededor para que chegue a secar. E se é por o virus do allo, hai tratamentos que pode botarlle, incluso, mira ti, que curioso, que facendo un macerado con allo, podes curar o virus do allo. Aplicándolle tamén cola de cabalo. Eso non é canibalismo de allos? Pode ser, pero mira, o allo ten un composto que se chama alicina, é antifúngico, antibiótico, pero para as plantas é para nós, o sea, é un dos remedios naturales que hai que ter á man, que hai que saber como preparar para telo, para botarlo a moitísimas plantas, ou incluso para nós, quero dicir que, ou para as galiñas, ou, sabes, tamén é bobo darlle de vez en cando, porque tamén é antiparasitario, pola alicina que contén, sabes, que o allo ten como ese picor, bueno, pois ese componente é o que lle vai a axudar se os seus allos teñen virus de allo, canibalismo puro. Por aquí outra ointe tamén ten dúas preguntas. Crees que será tarde para plantar un laranxeiro e con cantos anos o teño que comprar para ver algunha laranxa? Pois teño 65 anos e igual me acordei tarde. Arrechispa, con 68 está feita unha moza, Dios mío. 65. É igual, con 65 está feita unha moza, mi madriña. Compra un laranxeiro, non fai falta que teña anos, quero dicir, te colles é mellor que colla dous, porque un axúdalle sempre ao outro, coa polinizar e así, que non necesita polinización cruzada. Que compre dous. Dalle tempo, porque mira, ainda que lle veñan as naranxas dentro de 10 anos, considere que é moi maior, o sumo das naranxas chúchase, entón non fa falta nin dentes, nin... Quero dicir que sempre lle van a vir a tempo a un naranxeiro, pode tardar en dar desde que o compras chiquitín, porque xa veñen inxertados, pode tardar 3 ou 4 anos en empezar a dar unha produciónsiña así de naranxas acorde co seu tamaño, claro. Pero vai a tempo de sobra, estou segurísima. Moi ben. Por aquí dignos, que teñen as miñas acelgas? Nunca estiveron con esas manchas pequeniñas como lunares amarelos, así nos lo demostra con estas imaxes. Bueno, non sei se vas a poder... Sí, máis mira, aínda que non se vexa moi ben, é tan característico que sabería o que é. Sí, porque en este tempo é moi característica, é unha viruela. Chámase viruela da selga, que tamén a ten a fresa. É un virus, non vai a pasar nada, non vai a ter nin que tratalas, o sea, se non lle están grelando, o que ten que facer é quitar toda a parte dañada, son como unhas pústulas que virulan como en morado, e despois fan como unha necrosidade, o sea, necrosan, queda o tejido como morto, seco, e pode facer buratiño nese sitio, non? Nesa manchiña. E o que ten que facer é simplemente retirar as follas vellas, queimalas, esas sí que non se poden usar para acolchado, nin para botar á composteira, porque estaríamos repartindo viriosis por toda a horta, non? Pero neste caso, as acelgas, que é moi común, e as fresas, non lle vai a pasar nada. Quítalle todo o que estea dañado, que teña as manchiñas, as pústulas, simplemente que volva a fertilizar a zona onde están, e en canto pese a vir o calor, este virus marcha. O sea, é un problema climatológico, non? Que lle axuda o clima. En canto pese a subir un pouco as temperaturas, xa ten o problema solucionado, o sea, que sin preocupación ninguna. E nada máis, ese estaría así. Pois imos lembrar agora, Iago, ese número de WhatsApp, para que todos aqueles que quieran facer alguna consulta a Nuska poidan facelo. Hoxe non dará tempo, porque temos ainda moita pregunta a que dar resposta, pero que quede para a semana que ven. Aqueles interesados están agora escoitando, de súpeto acordan aquel problema que teñen, pois mira, o mellor dalle Nuska a solución. Sempre tamén importante lembrar que todas as dúbidas teñen saído, que pasa que se nos van acumulando. Sí, claro. Imos por orde de chegada. Lembrade que podedes deixarnos un audio ou unha mensaxe no 627 751 962. Cal dixeches? 627 751 962. Genial. Por aquí falannos dende Sada, dixéronme que a planta da foto é un allo silvestre, que creo que és especialista nisto. Sí, bueno, especialista. A pregunta é, pódese consumir sen problema? Pode confundirse con outra planta? Poderías falar de plantas silvestres comestibles? Pois mira, aí temos un de miña.
Sí, o que pasa que ás veces falar de plantas silvestres comestibles, eu ainda que as conosa, é complicado transmitirlle a unha persona, porque cando queres transmitir unha cousa e dixlle, ten que ter esta característica, esa parte a xente ás veces non a escoita. Entón podes inducir a que se boten a probar algo porque o dixo Nuska, entón é un pouquiño complicado. Pero neste caso, non teño lugar a dudas tampouco, é o Allium triquetrum, mira ti que nombre ten. Chámase así porque pola súa forma triangular do tallo floral. É triangular, o sea, teño un vídeo no meu canal, ademais que o puse na semana pasada porque están empezando a estar en flores, están cunha explosión de flores, de floración chulísima, increíble, e si, este podese consumir tanto o tallo como as follas, como o tallo floral, como as flores. Podémoslo comer nós ou incluso yo podemos dar ás nosas galiñas, que como che dicen antes na consulta de antes do allo, o allo ten unhas características polo composto de alicina que ten, e máis de azufre, é antifúngico, antibacteriano e tamén é antiparasitario. Entón tamén lle podemos dar ás nosas galiñas. Pero para asegurarse ao 100% de que é o allo que eles pensan, porque sí que se pode confundir con outro que hai así parecido, que miren o meu vídeo no meu canal de YouTube, Alma da Bella Chousa, teño o vídeo especificando ben como é a flor, como é o tallo, como é o bulbo, todo, como se pode conseguir para levar para a horta para non collerlo nos rejeiros, porque nos rejeiros sempre está exposto a suciedade ambiental, non? A coches, a xente que pasa por ali, a cans que lle mexan ou así, entón, se o queremos, pois, podémoslo levar para a nosa horta. Genial, veña, aproveitamos que temos aínda 6 minutiños para dar resposta a máis consultas. Mira que cumplen 6 minutos, sí, quero dicir, eu a mí na casa non, dixo eu, mima, faltan 5 minutos, pois xa me vou indo, porque xa non me dá tempo nada. Pero aquí 5 minutos, dixo eu, pois dame tempo a 5 ou 6 respuestas, veña, Iago. 6 minutos, aquí señora María desde Sanxenxo. Por fin consiguen unha planta de macela, tranquila que se che traduzo. Manzanilla? Sí. Ai, pois ya. E gustaríame saber cal sería o mellor sitio da horta para poñela. Necesita moito sol, é unha planta que quere moita auga? Mira, non é que queira moita auga, porque de feito poden ser a manzanilla, hai varios tipos de manzanilla, non? A que consigeu, supoño que é a camomila, que conocemos pola manzanilla, bueno, a camomila, a que venden en todos os lados nos sobresiños, eso é a camomila, supoño que sería esa. Pero sí que necesita sol. Hai que buscar un sitio soleado que non lle dea nada á sombra, porque canto máis sol teña, máis frondosa e moitas máis flores vai a botar unha planta de manzanilla. Unha planta de manzanilla pode medir desde 20 centímetros e quedarse así, porque non tuvo as condicións aceitadas, a medir pois 1 metro de altura e conseguir tanta manzanilla que non seas capaz de tomar en un ano. Unha planta, dixo. Entón, non é que necesite moita agua, pero estaría ben que tuvera humedad, que estea en un sitio moi soleado e que non espere a que estean todas as flores abertas para recoller a semente. O sea, ti ter que recoller as flores así como van estando abertas. E sempre ao final do mediodía, porque é cando máis secas poden estar e cando máis aroma van a aguantar. E desde logo nunca se cala só o sol, que iso tamén é un error, porque depois a manzanilla non che sabe nada. Entón, para que conserve ben o seu aroma e as súas cualidades, vamos lá a secar en riba dun trapiño de algodón donde non lle dea o sol. Simplemente así pousadas xa secan elas solas. Pois aínda temos oportunidade de dar satisfacción a alguén máis que se dignou escribirnos para obter resposta de Nuska esta tarde. Si, por aquí mándanos outra vez dúas preguntiñas xuntas. A primeira é: eu teño un cachiño na horta onde boto mondas da froita, as mondas das patacas, das cebolas, dos allos, follas, cartóns en tintes, restos de poda, e deixo que todo se vaya descompoñendo, e cando é a hora de plantar iso, uso de abono. Fago ben ou teño que separar orgánico dos restos agrícolas? Esa sería a primeira cosa. Mira, orgánico e restos agrícolas é o mesmo concepto, o que pasa que é chamado de unha maneira diferente, pero un residuo orgánico é materia orgánica, o sea, calquera cousa que botes á composteira que fora orgánico, vai se descompoñer, non? E con iso non está abonando, está fertilizando a terra, pero bueno, isto daría para un programa inteiro para explicar a diferencia entre fertilizar unha terra e abonala. O sea, fertilizada con compost está genial, pero ao mellor non é todo o que necesita o plantío que ela quer plantar. Fertilizar a terra é o mellor que podemos facer, sobre todo nunha terra
nunha horta orgánica, regenerativa, facer o noso propio compost e aportarlo ás plantas. Pero, por exemplo, unha plantación de repolos solo fertilizando con compost igual non lle chega. Hai que aportar un pouquiño como máis de nitrógeno, non? Que teñen como moita máis demanda e como máis inmediata, non quere esperar. Entón un repolo necesita como fertilización e tamén un pouquiño de abono. Pero está o facendo genial. E cal é a outra pregunta? Non a fixen ainda. A outra na miña terra teño moitas miñocas e vexoas cando cabo. Iso é bo ou teño que desfacerme das que vou atopando? Ai, madre, que va, mira, a non ser que lle queira dar unha alegría ás galiñas de vez en cando que lle encantan, as miñocas na terra, unha chuche, sí. E o mellor que pode ter na horta son miñocas, porque están descompoñendo a terra, están descompoñendo materia orgánica que non está asumible para as plantas porque son moléculas demasiado grandes. Entón, as bichocas o que fan é absorber eses nutrientes, transformalos en cousas máis pequeniñas que depois poden absorber os micronutrientes, o sea, os microorganismos, perdón, para que sean asumibles polas plantas. O sea, que están facendo unha tarefa de descomposición que o sea, son os millores peóns que poidamos ter na horta. Iso sí, se ten moitos, vai a ter en algún momento o problema de toupeiras, porque cando hai unha gran comunidade de algo, sempre vai haber un depredador que veña a por el, non? En este caso serían as toupeiras, porque comen miñocas. Pero bueno, a ver, todo non se pode ter, hai que compensar. A naturaleza tamén, se a deixamos, só vai compensando unha cousa máis outra, pero, bueno, as miñocas é o mellor que poida ter. De feito, eu teño un hotel na miña horta para miñocas. De cantas estrelas? A vermicomposteiro. De 80. De 80 estrellas, Iago. As miñas miñocas viven... Mellor que as miñocas de Nusca viven nun resort. Viven. E máis non lle falta de nada. E máis sempre vou donde elas a mirar que non lle falte de nada. Sí, humedad perfecta, comidinha, variedade de comida. Se fan un traballo extraordinario. Hai que cuidalas tamén a elas. Sí. Pois, Nusca, agardamos por ti a próxima semana, se te parece. Pois, genial, damos aquí este tempiño para que a xente vaya pensando na súa pregunta. Iago, se queres, podemos rematar por aí dicindo cal é o número de WhatsApp. 627-751-962. Moi ben, pois aí queda. Grazas, Nusca. Hasta a semana. Son as 5.